Bueno, bo día a todos. Quixera, en primeiro lugar, agradecer aos organizadores a invitación a esta reunión, o permitirme presentar de forma sintética os primeiros resultados extraídos tras as sondaxes avaliativas ás que foi sometido o Castro de Portobaixo no mes do Nadal do 2004. O Castro de Portobaixo, tamén chamado Porto da Baixo ou Anquieiro, localízase nunha paraxe de grande valor paisaxístico e ecolóxico no municipio de Santa Uxía de Ribeira, no lugar da Graña, dentro da superficie declarada Parque Natural do Complexo Dunar de Currubedo e Lagoas do Carregal e Vixán. A iniciativa de intervir este xacemento foi posible grazas ao acordo coordinado entre a Delegación Provincial da Coruña de Medio Ambiente, o Parque Natural de Currubedo e o Concello de Ribeira. Todo elo con dous obxectivos claros. O primeiro era coñecer de forma sólida o tipo de xacemento existente, coa idea de investigalo. En segundo lugar, colocar, digamos, a primeira pedra de cara á súa posta en valor nun entorno que xa de antemán conta con un grande atractivo desde todos os puntos de vista. O recinto sitúase sobre unha pequena península que se adentra no mar en dirección noroeste entre dúas ensenadas que forman dous pequenos portos naturais, Porto Baixo e Anquieiro, este último utilizado ata fai pouco tempo como un varadeiro tradicional de embarcacións, de dornas. Trátase dun asentamento amurallado, costeiro, con defensas artificiais no sector do recinto que se une á terra, de tipoloxía moi parecida a algúns dos castros costeiros do Barbanza, por exemplo, que sería unha cousa similar, parecida tipolóxicamente a Neixón Pequeno, digamos. O recinto do castro configúrase baixo unha morfoloxía ovoide delimitada por unha muralla no sureste que supón o límite exterior do recinto. No interior existe un terraplén areoso pouco uniforme, aínda que continuo, que configura esa forma oval do recinto, articulando un espacio de aproximadamente 90 metros por 40. Este espacio interior presenta agora unha superficie irregular, o que evidencia a posible existencia de excavacións furtivas. As murallas conservan na actualidade unha imponente altura, 2,5 metros, e 5 metros de grosor. O teórico sistema defensivo do asentamento completaríase cun rebaixe perimetral tipo foxo, actualmente colmatado por a sedimentación eólica que aporta grandes cantidades de area. Ben, o coñecemento deste xacemento foi casual e debeuse á extracción incontrolada que desta area se viña realizando en toda a zona dunar, destinada a satisfacer o auxe constructivo, o que fixo posible que se puxera descoberto o lenzo exterior da muralla. Nesta lámina, bueno, estamos vendo a fotografía da dereita onde se amosa o momento no que apareciu a muralla, na fotografía da marxe esquerda o estado do lugar uns meses despois. Ben, son instantáneas tomadas, xa lles digo, no ano 79 e principios dos 80. A partir deste momento, eruditos locais manifestan a importancia do descubrimento e recollen unha serie de materiais en superficie, fundamentalmente cerámicos, que axudan a manexar as primeiras valoracións e hipótese de que se trata dun castro tipo costeiro. De feito, nun diario de tirada galega, a mediados dos 70, aquí se amosa o recorte de prensa, recóllese noticias sobre a descoberta casual, denunciando o estado de abandono no que se atopa e facendo tamén unha mención aos detalles do recinto, dimensións da muralla, así como un croquis, un pequeno croquis que se ve aí interpretando. Na segunda metade dos anos 80, xa o arqueólogo Xerardo Agrafoxo dá a coñecer desde un punto de vista bibliográfico o castro, e a partir de aquí, ata os anos 90, non aparece o asentamento ningún tipo de estudio arqueolóxico, ata que no 97 reaparece con motivo da redacción do Plan Xeral de Ordenación do Concello de Ribeira, e logo xa de maneira un pouco máis profusa nos traballos realizados pola empresa Arca Arqueoloxía para a posta en valor do patrimonio arqueolóxico no ámbito do Parque Natural. Ben, xa entrando na intervención e nos seus resultados, hai que falar que a zona a intervir dividiuse en dous sectores, un hacia o exterior do recinto e outro hacia o interior, articulado en torno a 5 sondaxes.
As sondaxes 1, 2 e 5 están localizadas de modo transversal á muralla e plantexáronse para tratar de coñecer a súa profundidade tanto na superficie interior como na exterior e tratar de comprender o seu proceso estratigráfico dentro do contexto habitacional. As sondaxes 1 e 2 dispóñense en T, aí se pode ver, ubicándose desde a superficie superior do lenzo da muralla, que se apreciaba antes da intervención, e hacia a teórica zona externa do asentamento. As sondaxes 3 e 4, por outra banda, plantexáronse para tratar de evaluar o espazo interno do recinto. Ben, no senso meramente teórico hai que falar da existencia dunha grande cantidade de area, sobre todo no entorno da muralla, acumulación provocada polas dinámicas eólicas de arrastre e de posición de sedimentos ao toparse co obstáculo que supón a muralla. Esta acumulación de area, que chegou en algunhas sondaxes a ter 2 metros de altura, proporcionou un sobreesforzo a hora de realizar a súa extracción de xeito manual. Tamén no eido técnico decir que os sedimentos sobrantes das sondaxes se ubicaron en zonas alteradas do recinto, esta imaxe aparece en cor amarelo, un no exterior da muralla e pegada á mesma e outra no interior, de modo que se fixo colateralmente unha actuación, digamos, de consolidación, sobre todo cunha das escombreiras, ao situala pegada, en esta de aquí, ao situala pegada á zona primixenia de alteración da muralla, alteración que estaba provocando o deterioro e derroubo paulatino do paramento da mesma. Entrando de cheo nas estruturas documentadas, hai que falar que, en primeiro lugar, se documentou unha estrutura muraria de doble paramento paralelo, lixeiramente inclinados hacia o interior da súa vertical. Esta estrutura era o único elemento visual do conxunto que destacaba na paisaxe antes da intervención. Cerra o istmo que unía a pequena península na que se enclava o recinto. As murallas conservan un alzado espectacular e non demasiado distante do seu alzado orixinal, como así o corrobora o escaso nivel de derrubo. Nesta lámina vese o corte de 24 metros de longitude, zona externa do castro, zona interna. En esta outra vemos en detalle dun alzado e dunha planta tamén desta doble estrutura muraria. Ben, a muralla externa ten unha fábrica a base dunha coidada mampostería de fiadas horizontais, de granito de grano grosso e sin ningún tipo de argamasa. A muralla aparece rematada con ripio tapando os pequenos ocos entre as laxas de maior tamaño. Posee unha altura máxima tomada dende a súa base de 3 metros e unha anchura de 1,20. Tanto a cara interna como a externa aparecen perfectamente rematadas, se ben a externa presenta un acabado de maior calidade. Elévase sobre un alicerce dun metro de altura, que aquí se ve, feito a base de mampostería tamén de fiadas de granito de similares facturas do alzado, aínda que de maiores dimensións, sobre todo na primeira fiada, onde se amosan elementos de morfoloxías poliédricas de maior porte. Documentas un nivel de derrubo non demasiado importante que leva a pensar, como se mencionou con anterioridade, que a muralla perdeu pouca altura co paso do tempo. Ademais, este derrubo produciuse tras transcurrir un lapso de tempo considerable, como así o indica a deposición de area, este nivel de area de aquí, que media entre a base e o derrubo. A muralla interna, por outro lado, discorre de modo paralelo á muralla externa, ten unhas dimensións de 2,30 de altura, incluído o zócalo, e 1,20 de anchura. E a súa fábrica, a base de mampostería de granito de gran grosso, de morfoloxías redondeadas, é de maior tamaño que a utilizada para a muralla externa. Presenta únicamente unha cara vista, que é a súa cara externa, é dicir, a que quedaría visible hacia o interior do recinto. Esta muralla elévase sobre un zócalo de medio metro, construído con mampostos máis angulosos e de maior tamaño que as demais pezas líticas do alzado da muralla. A cara vista aparece perfectamente rematada,
aínda que non de modo tan cuidado como o alzado da muralla, xa que este último iría visible, mentras que o zócalo non estaría a vista. Aquí se recolle un detalle do alzado desta muralla interna, onde se pode ver o zócalo asentado sobre un nivel previo de area. Un dos aspectos técnicos máis destacables, máis salientables da muralla, desta muralla interna, é que presenta unha interesante solución en alzado cunha disposición escalonada de 3 resaltes que sobresaen unha media de 25 centímetros do que é o seu plano. Desde un punto de vista estratigráfico, a base da muralla aséntase no terreo unha diferencia de cota con respecto á muralla externa de 67 centímetros por riba da anterior. Diferencia bastante significativa que, xunto coa disonancia na súa fábrica, induce a reflexionar sobre un proceso diacrónico na configuración das mesmas. De todos modos, este punto deberá ser corroborado ou descartado, lóxicamente, coa realización dunha intervención de maior amplitude, unha vez aberta unha superficie do xacemento suficientemente ampla para que permita unha visión máis real desta realidade. No exterior do recinto, e paralelo á muralla, documentase un rebaixe a nivel do teórico chan de ocupación, que pode encaixar desde un punto de vista tipolóxico cos tradicionais foxos defensivos. No caso que nos ocupa, trátase dun rebaixe de sección en U moi aberta, sendo máis insinuado que rotundo, debido á pouca determinación en altura. Bueno, aquí se ve como vai caendo. En sección presenta, como se dixe, unhas dimensións de 7 metros e 70 centímetros de profundidade. En realidade, é posible que neste caso o foxo sexa máis un elemento diferenciador e delimitador do recinto amurallado que estrictamente un foxo defensivo, debido a que as súas dimensións, claro, se podría decir que non terían moita efectividade funcional. Por lo tanto, o foxo hai que entendelo máis como unha estructura de delimitación externa do recinto amurallado que co que tradicionalmente dentro do mundo castrexo se ven denominando foxo defensivo. Ademais destas grandes estructuras, documentanse outras de menor entidade no interior do recinto. En primeiro lugar, aquí estamos vendo a sondaxe 4, unha sondaxe de 4 por 4 metros, temos unha concentración de elementos líticos de granito de tamaño medio. Estes elementos de tamaño homoxéneo non presentan unha disposición clara que definan unha estrutura concreta. Por lo tanto, a modo de hipótese, debido á limitación do escaso da área sondeada, estas poderían provir posiblemente do derrubo de algún tipo de estrutura dentro do espacio habitacional, que, lóxicamente, ainda non está documentada. Ademais do anterior, documentamos dúas estructuras de combustión. A primeira na sondaxe 2, que se define sobre a base dunha pequena concentración de carbóns dentro dunha matriz mineral e compacta, correspóndese cos restos dunha pseudoestructura de combustión localizada nun nivel basal do xacemento. Aínda que mal definida, advírtese a presenza diseminada de pequenos restos de carbón nun perímetro de non máis de 30 centímetros de diámetro. Non aparece asociada a ningún tipo de estrutura pétrea nin a ningún material arqueolóxico. Recollise unha mostraxe para C14 a cal se está procesando nestes intres no Instituto Rocasolano e, desgraciadamente, non puido estar a tempo para expoñelo nesta ponencia. A segunda estrutura de combustión documentase na sondaxe 3 e defínese sobre a base dunha concentración de arxila roxiza moi mineral e compacta con presencia diseminada e concentrada de carbón vegetal. Apréciase de forma episódica algún fragmento lítico en avanzado estado de rubefacción. Aquí vese a sondaxe 3, unha planta e un perfil, e a presencia da estructura en planta e en perfil. Esta estrutura, como se pode ver, amósase en dous focos concentrados, un de maior tamaño que se atopa máis ao suroeste, relativamente ben definido, e outro máis ao noreste e de menor tamaño e que se atopa máis diseminado, menos nítido. Ademais desta concentración, vese rodeada no seu flanco norte por unha agrupación de pedras dispostas de modo intencional.
Recolliuse tamén, como no caso anterior, unha mostra para C14, pero estamos nas mesmas. Ainda non nos chegou, desgraciadamente, un problema porque pensaba os ter para esta reunión. En próximas ocasións será posible. Ben, chegados a este punto, e tras abordar brevemente as diferentes estruturas, cabe facer unha valoración e reflexión a modo de recapitulación. En primeiro lugar, hai que decir que a partir dos datos parciales extraídos, que recordar que son as sondaxes avaliativas, este asentamento aínda se siga a presentar como un xacemento de difícil definición, debido a non documentación de estruturas claras no interior do recinto amurallado, nin a documentación estratigráfica de ningún resto material guía, que poida aportar máis luz para unha primeira valoración cronocultural do sitio. Aínda a pesares desta incertidume, que únicamente será posible descifrar en actuacións vindeiras, a intervención foi de moito interese ao documentar unha estrutura muraria de doble paramento paralelo que constitúe o pecho do recinto, unha estrutura moi interesante tanto de cara á investigación como a súa posta en valor, ao tratarse dun recurso musealizable de primeira orde. Os dous lenzos da muralla presentan unhas características técnicas e estratigráficas bastante diferentes, como se dixen antes, e que fan pensar posiblemente nun proceso diacrónico, non só na súa construcción, sino tamén como conformadores, posiblemente tamén, quero deixar aí, de dúas fases diferentes. Estas hipotéticas fases non contradicen a documentación das sondaxes do interior do recinto dunha superposición de estruturas ou niveis, algo que pode estar derivado dos casos da superficie sondeada. Ademais de que unha modificación das murallas non terían por que estar en consonancia con unha superposición de estructuras, xa que poderíamos estar falando dunha diacronía curta. Ben, en segundo lugar, hai que dicir que na parte exterior do recinto amurallado e paralela á muralla documentase o que parece ser un foxo. Ata este momento pouco se pode dicir, a excepción dos aspectos meramente técnicos dos que falei antes, non? Este é máis insinuado que real, e haberá que definirlo de maneira máis precisa mediante a apertura dunha maior amplitude de excavación. Aquí se ve un pouco a morfoloxía. En terceiro lugar, hai que facer unha mención á estratigrafía do sitio, onde se documenta un único nivel susceptible de detectarse algún tipo de ocupación humana. Este solo, de aproximadamente 40-50 centímetros de espesor medio, ten por debaixo dele o sustrato, ben en forma de descomposición do mesmo ou ben en forma de rocha nai. Ademais, hai que destacar que os sedimentos maioritarios que cobren os xacementos son areas, con todo que lo conleva de cara a conservación da maior parte das estruturas do xacemento, e impedir tamén, indirectamente, o nacemento de elementos vexetais, evitando os efectos perniciosos que as raíces profundas provocan nas estruturas arquitecturadas. En cuarto lugar, hai que dicir tamén que únicamente existen datos ou referencias para coñecer a filiación do xacemento e son os seguintes: a propia morfoloxía e topografía do xacemento, o folclore de mouros que se conservan na tradición oral, o propio topónimo do xacemento e o uso do topónimo Punta do Castro para esta zona que se conserva en cartas mariñas antigas. A parte desto, tivemos coñecemento durante a intervención da existencia de material cerámico recuperado na zona a finais dos anos 70 e principios dos 80. Recordade cando falaba da aparición casual, foi nese momento cando se recolleron estes materiales, e parte dos cales podemos fotografiar están aí reseñados. Este material podes asociar, seguindo a terminoloxía habitual dos investigadores do noroeste, a un material indígena dentro do mundo castrexo quizáis anterior á presencia romana. Neste senso, hai que dicir que durante a intervención propiamente dita de sondaxes avaliativas únicamente se recuperaron 6 elementos líticos tallados, elementos que non aparecen asociados a ningunha estructura, ademais non son morfotipos concretos, trátanse todos os casos de industria tallada en cuarzo moi xenérica, 2 denticulados, 2 muescas, unha termoclasa, unha lasca. Entonces, a recuperación de tan pouco material non está en consonancia, digamos, con un xacemento que se presupón por tradición, folclore e tipoloxía como castrexo. O que chamou poderosamente a atención foi a non recuperación de nin un solo fragmento cerámico, algo bastante excepcional se ten en conta a tipoloxía da área intervida. Buscando unha explicación para
a non detección de estructuras no interior nin materiais, habría que falar a modo de hipótese que, aínda que non é frecuente, existen casos bastante coñecidos, como por exemplo o castro da Corona do Cerco de Borrenes, en León, onde empezaron a levantar unha muralla de cuarcita de 2 metros de altura por 4 de espesor, que delimitaba un recinto casi circular, pero que o castro nunca se chegou a habitar. Non se chegaron a construir vivendas no seu interior, quizáis nin tan siquiera se chegou a levantar de forma completa toda a muralla. Como plantexan os seus investigadores, a presión da amenaza de Roma impediuno. Outro caso paradigmático máis cercano podría ser o castro das Croas, en Salcedo, en Pontevedra, escavado por Antonio de la Peña, que está aquí presente. Un castro a finais da primeira idade do ferro, século V, onde a muralla de ampliación do recinto do mesmo quedou sin rematar e ese espazo sen ocupar. En quinto lugar, gustaríame facer un apunte en relación ao componente do nivel do mar e o impacto que puido ter na alteración de parte do recinto. Nese sentido, hai que decir que durante a última fase de transgresión marina, que na nosa ría comenzaría no ano 3000 a.C., o nivel do mar medraría alrededor duns 9 metros, co risco de desaparición de hipotéticas estructuras, sobre todo no seu flanco norte, que é a zona que máis adentra no mar. E xa, para finalizar, dicir que se voltaron a tapar de forma completa e cun delimitador xeotéxtil todas as sondaxes abertas, a excepción da unha e da dúas, é dicir, da zona da muralla que quedou vista. Con respecto ao tramo da muralla que se deixou visible tras a intervención, hai que dicir que tras o paso de máis de 2 anos a intemperie, o aspecto que estas ofrecen é bo e non mostra signos aparentes de degradación, nin erosivos, nin por líquenes ou hongos. O que si ocorre é que a propia dinámica sedimentaria da zona está voltando a cubrir con area a superficie exposta, xa que non se contemplou ningún elemento que axudase a conter o material areoso dos perfís. E isto é todo. Moitas gracias pola súa atención.